cales son algúns dos nosos primeiros alimentos? Cales son os primeiros tipos de cereais cultivados? Ou cales son as razóns polas que empezamos a ser agricultores? Para comezar, nos principios do Neolítico iniciouse o cultivo de cereais e legumes, o que provocou que foramos sedentarios. Así, non nos centramos tanto na caza. No caso do trigo, seleccionábanse as espigas que se daban mellor na terra. Por lo tanto, tiñan unha boa colleita. Tamén, cando o trigo maduraba, a parte comestible caía, facendo casi imposible a súa colleita. Para iso, inventouse a fouce, que permitiu cortar as espigas antes de que caeran. Falando de inventos, tempo despois inventouse o arado, que servía para remover a terra e así evitaba se cultivar sempre na mesma zona, facendo máis longa a súa duración de fertilidade. Mas iso non funcionou moito, pois volvía a ser estéril de todas as maneiras. Entón, foron tallar bosques, buscando terras virxes. A consecuencia disso, espantaron os animais, dificultando a caza. Os tipos de alimentos máis importantes cultivados foron o trigo, a cebada, os chícharos, as lentellas, as favas e os garbanzos. O trigo moíase e logo facíase pan. Outros cereais, como a cebada, fermentábamos para elaborar cervexa. Pero a agricultura non era a súa única fonte de alimentación, pois tamén cazaban, aínda que neses épocas menos, e criaban animais. Deixamos de centrarnos tanto na caza porque, ao volvernos sedentarios, deixamos de seguir os animais nas súas migracións. Entón, comezamos a gardar animais domesticados, máis que nada por dispoñer de carne fresca en todo o momento. Primeiro, domesticamos animais máis pequenos, como ovellas e porcos. Logo, fomos animais maiores, como a vaca. Desta aproveitábase o leite e a carne. A domesticación non só era para comer animais, pois outros servían para cazar, como o lobo. Tamén facían a vida máis sa, pois podían digerir todos os desperdicios. En resumo, a dieta do Neolítico baseábase en cereais como o trigo e a cebada, legumes como os garbanzos, de carne como a de coco.